Pero o que vos quero falar é do que eu lle chamo, para que me entendades, do que eu lle chamo o chispado. Para que me entendades, sí, para o explico. Un libro, se alguén pensa que nace cando o escritor se pon diante do papel ou diante do ordenador a decir como escribir un libro, está equivocado. Os libros non nacen así. Os libros nacen da maneira máis casual que te podas imaginar. Eu sou unha persoa normal e en calquera momento da miña vida, cando estou andando, cando estou na praia, cando estou lendo un periódico, en calquera momento da miña vida aparecen ás veces o que eu chamo chispadas, que é algunhas cousas que eu vexo, ou leo, ou escoito, que na miña cabeza non sei por qué, porque unhas sí e outras non. E non sei por qué unhas sí e outras non, nem quero saber. Como eu sempre he pensado moito neso, entón non funciona. Hai cousas que dentro da miña cabeza, cando as vexo, ou cando as escoito, algo me di que aí hai unha historia. E entón é cando eso na cabeza empeza a quedar como se fora sempre, e acaba obligando a mí a sentarme diante da mesa, ou diante do ordenador, e poder pensar. Mentres que outras cousas, que a xente di, daí sí que sabe unha historia, outras cousas a mí me digan. É moi curioso. En vez de enrollarme teóricamente, contarlo teóricamente, o que vou fazer é contarlo con varios exemplos. Estamos aquí 3 ou 4 libros, conto-os como naceu, e digo que eu queres entender ben o que eu quero dicir cando falo do chispado. Empezo, voy a empezar por calquera. Empezo por este, que é un libro meu que máis xente leu, para a miña sorpresa, porque para mí non é yo, pero quizá o libro meu que máis xente leu, que é o libro que se chama Cartas de Inverno. É que empezo por este, porque quizá o chispazo se produciu de xente máis curioso. E por eso empezo contando como naceu este libro. Como me dixo Isabela, hai anos, eu di clase en Barcos, depois de clase en Pontedeume, e despois a miña familia decidimos marchar para Vigo. E cando chegamos a Vigo, fixemos o mesmo que faría a vosa familia, que marchase para lá. O primeiro ano alugamos un piso no Logo e puxemos a buscar un piso para arrancar, un piso para poder vivir nele. E eu, como tiña máis tempo libre, era o que todos os días me tocaba mirar o Faro de Vigo. Digo, se queres buscar un piso, antes, aqueles que nos van mirar nos canais de internet, ainda estaban empezando. Se queres mercar un piso, escolher o Faro de Vigo. O Faro de Vigo, ainda hoxe no Faro de Vigo, eles veñen os anuncios de piso. Entón, todos os días eu collía o Faro de Vigo, rotulador, e poñían a mirar que pisos eran os que cadraban co que nós queríamos comprar. E un día, que acordo ben, o barrio que estaba, que ainda existe, acordo ben, ainda existe, e agora puxeron aí cambiar o nome, acordo ben do bar no que estaba vendo o Faro de Vigo, cando li o anuncio que aparece aquí no libro, e que unha xente pensa que venía eu. Se inventara eu, isto non tinha mérito. Esta anuncio foi real, apareceu no Faro de Vigo. Estaba ao lado de anuncios normais, de casas e de piso. Había un anuncio que decía textualmente: vendo casa embrujada, absténganse curiosos e cronistas, teléfono al. É dicir, no medio de anuncios normais de pisos e de casas e de baixos, había un anuncio de alguén que decía que vivía unha casa en Vigo. Naturalmente fixen o que calquera escritor supoño que faría. Disimuladamente, porque non me dixo o dono do bar, disimuladamente arranquei o cacho de páxina do periódico no cal viña o anuncio, cacho de conserva, e non vos digo que me casou de la cabeza, sino que vos digo antes outra cosa moi curiosa. A la vida que seguinte, ao día seguinte, e o outro, non apareceu o anuncio. E xa picado, busquei os faros dos días anteriores. E nos faros dos días anteriores tampouco apareceu o anuncio. Este é un grave, porque non sei se puxeste alguma vez un anuncio, pero un anuncio do periódico se pon por lo menos unha semana. Porque senón non se ve ninguén. Contratase por menos unha semana. Este anuncio só apareceu un único día. E se eu non chego a estar buscando casa en Vigo, eu este anuncio non o leería e este libro non existiría. Existiría outro
todos, pero este non. Así que mirade como funciona o actor para inventar historias. Perdón, non quedamos en que 20 minutos para mí e logo para vos. Entón, ahora estou nos meus, logo despois na cuarta. Bueno, tranquilo. Apunta, non. Xa non te dá nada. Oye, es como el fútbol descontame. Descontame por un subió. En la frase. Ben, agora se vos podo contar o que pasou pola cabeza en canto vino, non? É que non te derecho moi fácil. Porque aquí nesta anuncio estaba, igual que nunha semente que logo despois cando plantas sale de la planta, aquí no anuncio estaba fechado toda a historia. Empecé a pensar, ois, e que pasaría se alguén chama ao teléfono, que por certo o teléfono non queda no libro, o anuncio está tal cual, pero o teléfono está cambiado, logo se sale explico por qué, que ten a súa historia tamén, porque está cambiado o teléfono. Pero empecé a pensar, pois, que pasaría se alguén chamase por curiosidade e dixera que sí, que é certo que se vende unha casa mirada, e que pasaría se, bueno, pois por curiosidade vai a ver, e ve a casa, e resulta que lle gusta. E que pasaría se tivera cartas para mercado e ver. E que pasaría se metei nela e, sobre todo, se unha vez dentro dela descobre que, para a súa desgracia, porque se vive reclamado, para a súa desgracia, a casa estaba de verdade que é dicir, o libro que eu escribí, este libro, estaba xa prácticamente todo ele, contido nestas 5 ou 6 palabrinhas do anuncio. A iso que me pasou a mí, que vos acabo de decir, e que me apareceu na cabeza nun segundo, é o que me chamo o chispado. Era ele nacer a historia. Logo, despois escribida, deso xa non falo. Logo, se me pregunta, falo como se escribe. Pero eu estou falando de como nacen as historias. Escribida despois é un traballo que leva, se me leva tempo, leva meses, pero que, xa digo, o proceso de cando nace é algo casi instantáneo.